Bos días a todos. Comenzamos a rolda de prensa do Consello, como en sendo habitual. Facémola dando os datos pechados na noite de onte en relación coa pandemia. 9.554 casos activos, un 3% menos que no día anterior. Se deron 823 altas e foron 522 aos novos contaxios, o que totaliza, como digo, 9.554 casos activos. 90 pacientes atopan na UCI, 5 menos que no día anterior, e a metade dos que chegou a ver no pico da pandemia no mes de abril, e outros 514 pacientes están hospitalizados, un 5% do total e algo máis da metade dos que estaban tamén no pico da pandemia no mes de abril. A maioría das persoas con este virus se atopan nas súas casas, 8.950. Xa son máis de 1.000 os galegos que morreron como consecuencia da COVID. Concretamente, a pandemia xa levou a vida a 1.039 persoas con datos de onte pola noite. No Sistema Nacional de Saúde, a nivel comparativo, seguimos na segunda comunidade autónoma con menor ocupación de UCI e a segunda comunidade autónoma tamén con menor ocupación de cama en planta de hospitalización. No caso da UCI, Galicia ten ocupadas o 13,4% das camas fronte a un 31,78% de media estatal. E no caso de ocupación hospitalaria, Galicia ten un 7% das súas camas adicadas a pacientes con patoloxía COVID fronte ao 16,79% do resto de España. En relación coas taxas de incidencia a 14 e a 7 días, seguimos xunto con Valencia, sendo a comunidade autónoma peninsular con menor taxa e a cuarta de España, dado que Baleares e Canarias teñen unha taxa inferior a Galicia. Concretamente, a nosa taxa en 14 días son 318,3, que supón unha baixada de 9 puntos respecto ao día anterior, e a taxa a 7 días temos 148, o que supón 5,4 puntos menos que a xornada anterior, fronte a unha media de España de 233. 148 en Galicia, 233 no conxunto de España. Estos son os datos actualizados a data de onte pola noite, que é o último rexistro que o Servicio Galego de Saúde totaliza unha vez coñecida o alcance contido de toda a información que ven dos centros hospitalarios e do resto dos centros da Sanidade Pública de Galicia. Ben, para intentar mellorar na medida do posible os impactos que supón esta crise, recordarán que levamos moito tempo, desde prácticamente desde o mes de xuño, traballando, reorientando, modificando, reestructurando o presuposto da comunidade autónoma. Hai unhas semanas trouxemos ao Consello un plan para contribuir ao mantenimento do emprego e da actividade económica e beneficiar a 30.000 autónomos e a 10.000 microempresas, dotado cun importe de 70 millóns de euros. No pasado Consello, fai unha semana, recordan que tamén puxemos 12 millóns de euros adicionais que se suman aos 70 millóns anteriormente citados, basicamente destinados ao sector da hostalería, entre 2.200 e 7.000 euros de axuda por cada establecemento. De tal xeito que se unha persona ten 3 bares, pois cobraría 3 axudas, ou se unha persona ten máis de 2 ou máis de un restaurante, pois cobraría polo número de establecementos que posúe. Pois ben, hoxe continuamos poñendo sobre a mesa medidas de liquidez. Onte, de forma tibia, se concretaba no Parlamento unha nova liña de liquidez para todo este tipo de empresas, de microempresas, dotada con 10 millóns de euros. Préstamos directos entre 3.000 e 500.000 euros por negocio. É unha nova liña complementaria ás medidas postas anteriormente, é dicir, unha persona ten dereito, se é autónomo, a cobrar o autónomo, se é hosteleiro, a sumarlle a axuda da hostalería, e no caso de que quera un crédito entre 3.000 e 500.000 euros, a solicitar esta liña de liquidez que prácticamente está sin tipo de interese, xuro entre o 0,1 e o 0,2.
Que actividades entran nesta liña específica de 3.000 a 500.000 euros por negocio? Os autónomos, as empresas que se dedican a ocupacións como a economía social, o ocio nocturno, a hostalería, a industria cultural e de lecer, os que realizan a súa actividade principalmente no verán, as orquestas e os que non teñen un emprazamento único como os feirantes. En definitiva, esta liña de 10 millóns de euros prácticamente sin xuros e con 3 anos de carencia, sin pagar nin intereses nin capital, se adica basicamente ás persoas máis afectadas pola COVID, é dicir, aqueles que se consideran de alguna forma directa ou indirecta disminuída as súas capacidades de ingresos e de estabilidade laboral. Esta é a liña máis ambiciosa, máis agresiva das que aproba a Xunta de Galicia. Se trata de devolver en plazo de 7 anos sin pagar nada durante os 3 anos primeiros dende que se recibe a axuda e cun tipo de interese pois prácticamente testimonial. Estamos falando del 0,1, 0,2. Poderán destinar os créditos ao que consideren oportuno, a gastos de personal, a impostos, a arrendamentos e terán toda a simplificación e requisitos para poder acceder a estos microcréditos de 3.000 a 500.000 euros. Por riguroso orden de entrada, ese é o único requisito. Por tanto, non vamos a facer unha avaliación, digamos, polo miúdo, senón por riguroso orden de entrada, terán dereito automáticamente a recibir 3.000, 500.000 euros, con 7 anos para devolvelos os 3 primeiros sin devolución e con tipo de interés, insisto, do 0,1%. Bueno, isto evidentemente sigue e continúa e eu espero desexo que entre todos a ese sector querido por todos os galegos, o sector que nos permite tomar un café ou xantar ou cear ou ter un contacto social, pois os sigamos axudando desde todos os puntos de vista, todas as administracións públicas. E por iso o vicepresidente plantexou unha proposta, un informe, unha vez estudiado os sistemas fiscales, retributivos, impositivos no ámbito da administración pública, tanto estatal como local, autonómica acabo de referirme, e plantexamos medidas que trasladamos ao Goberno central. Reiteramos, Alemania, Austria, Bélxica, Italia, Reino Unido, Grecia e Irlanda disminuíron o tipo de IBE o 4% para a hostalería. Entendemos que se estes 7 ou 8 países máis importantes da economía euro o fixeron, España pode facelo, dado que o sector da hostelería é moitísimo máis importante en España que a maioría dos países da Unión Europea. Plantexamos tamén axudas directas, ademais das que nos damos con cargo ao presuposto autonómico, axudas directas con cargo ao presuposto do Goberno central. Alemania, Francia e o Reino Unido están dando axudas directas aos gobernos centrais, non os gobernos dos Länder ou das rexións, senón os gobernos centrais. En Alemania, Francia e Reino Unido están inxectando directamente bonos e axudas a cidadáns para incentivar o consumo da hostelería. Terceira proposta. A Xunta de Galicia recordarán que puxo 5 millóns de euros para 20.000 bonos. Bélxica, Reino Unido e Francia tamén o están a facer. En cuarto lugar, que se prolonguen os ERTEs do sector ata maio do ano 2021. E, por último, medidas para aliviar a situación do sector como a ampliación do período de carencia dos créditos. Galicia acaba de aprobar unha liña de créditos de 3 anos de carencia e bonificación ou aprazamento das cotas de autónomos do IRPF e do imposto de sociedades para todo o sector da hostalería. Esas son as propostas que trasladamos ao Goberno central. Necesitamos que os entes locais se comprometan co sector, plantexamos axilización de adaptación de licenzas cando a piden, eliminación ou limitación do pago de tributos, do imposto de bens inmobles, do imposto de actividades económicas e tamén axudas para adaptación aos negocios a nova situación. Na Xunta estamos a traballar nunha liña de axudas para terrazas, onde vamos a financiar unha porcentaxe altísima do investimento que un restaurante ou unha cafetería ou un bar
poda implementar as terrazas e que formen parte tamén dos seus aforos, dado que, sin dúbida, son os lugares máis saudables para poder consumir durante moito tempo, non solamente durante estes meses de pandemia, senón durante todo o que dure a pandemia e probablemente veremos cando temos vacina cales son os efectos da mesma. Por lo tanto, isto das terrazas ven para quedarse. Nos saudamos algúns concellos e algunha diputación, como da Coruña, que está axudando de forma directa a este tipo de axudas e incentivos adicionais aos que a Xunta de Galicia está poñendo a disposición do sector, tanto do sector da hostelería de forma concreta como do sector dos autónomos do comercio de forma xeral. Seguimos no ámbito da COVID. Hoxe adxudicamos 3 millóns de euros a 15 proxectos de investigación galegos. Recordarán que no Instituto Carlos III se fixo unha convocatoria nacional, se presentaron 1.400 proxectos de investigación, hai unha serie de proxectos, 15 en concreto galegos, que foron seleccionados, pero que se finalizou o crédito, non tuveron capacidade o Instituto Carlos III do Ministerio de Ciencia e Tecnoloxía de financiar. Nos vamos a financiar a todos eles. Son 15 proxectos, 9 iniciativas de fundacións dedicadas á investigación sanitaria, 5 da Investigación Sanitaria de Santiago, 2 da Fundación Profesor Novoa Santos e 2 da Fundación Biomédica Galicia Sur. Todos estes, lóxicamente, son fundacións do Servicio Galego de Saúde. E depois tamén financiamos 6 proxectos de universidades galegas, 4 da Universidade de Santiago e 2 da Universidade da Coruña. Son 3 millóns de euros, financiamos o 100% dos proxectos que deben de estar rematados o 30 de setembro do ano 2022. Con isto se consigue, ademais de financiar proxectos de investigación, contratar a 43 investigadores máis e, dende Galicia, tamén estar preocupados e ocupados para dar unha resposta biomédica, unha resposta de investigación ao ámbito da COVID. En total, en relación a asuntos de investigación, a Xunta leva investidos 14 millóns de euros. 14 millóns de euros, xunto con estos 3, dentro desos 14, e con isto estamos apoiando a 8 solucións innovadoras promovidas por PEMES e universidades, unha nova aceleradora de PEMES innovadoras, CONET-19, que desenvolve 20 proxectos. Fixemos tamén un primeiro encontro de distintos axentes de universidades e de empresas no pasado mes de xuño para crear solucións innovadoras e coñecer onde está traballando cada un. A extensión de 6 meses a 470 profesionais de contratos predoutorais e postdoutorais. Un semestre máis para todos estes contratos. Convenio coas universidades galegas para dar apoio ás medidas de reforzo e mellora de investigación e docencia e axudas destinadas a proxectos de investigación sanitaria no programa Traslación a COVID-19. Estos 14 millóns de euros, hoxe axudicamos 3, o resto xa estaban axudicados, e a resposta en biomedicina nas ciencias da saúde que a Xunta de Galicia traslada á comunidade científica e á comunidade sanitaria e investigadora na comunidade autónoma. Outros asuntos na páxina educativa relacionados coa COVID. Esta epidemia lle está costando aos galegos 162 millóns de euros no que se refire só aos temas educativos. Contratamos a 2.300 profesores. Incrementamos en 43,5 millóns de euros os equipamentos necesarios nos colexios, dotación tecnolóxica, instalacións de elementos de seguridade, realización de obras, etc. E 25 millóns de euros é que nos costa a reordenación dos comedores e o incremento de limpeza de todos os centros educativos titularidade da comunidade autónoma. Pois ben, dentro destes 162 millóns de euros, dedicamos 7,2 millóns de euros para liñas de subvención aos centros sostidos con fondos públicos, o que se chama educación concertada, para afrontar os gastos de organización, de funcionamento e de contratación de profesorado exixido polo protocolo autorizado pola Consellería de Sanidade e a Consellería de Educación para retomar o curso lectivo 2021. Os centros concertados teñen o 25% dos alumnos en Galicia e autorizamos unha axuda de 7,2 millóns de euros no contexto dos 162 millóns que aprobamos para todo o sistema educativo de Galicia. Ahora, todo, tanto o público como o concertado. A pandemia está acentuando as necesidades de teletraballo
a pandemia está tamén modificando a administración digital da comunidade autónoma. E a tal efecto licitamos o novo contrato de telecomunicacións da administración autonómica, que saldrá, supoño, nas próximas semanas ou días. O expediente ten un importe de licitación de 42 millóns de euros e terá un alcance de 3 anos. Contrataremos, pois, servicios de telefonía fixa, telefonía móvil e conexión de 3.000 centros da Xunta de Galicia e as modernizacións necesarias para convertir a Administración Autonómica nunha administración digital e tamén as demandas de teletraballo que temos detectadas dentro do sistema xudicial, educativo e da Administración Pública en xeral. Contratamos, pois, novos servizos, nunha nova era da digitalización e do teletraballo. Dentro dos novos servizos, deses 42 millóns de euros total do contrato, 9 os vamos a dedicar exactamente a eso, a facilitar o teletraballo e ferramentas de colaboración. Implementaremos sistemas de videoconferencia para 40.000 docentes, sistemas de videoconferencia para 3.000 empregados públicos da Xustiza e sistemas de videoconferencia para outros 2.000 empregados da Administración xeral. Terá unha plataforma de streaming avanzada para poder ter reunións a través de esta plataforma, todas as que sexan necesarias. Esa é unha primeira novedade. Segunda, rede de datos. Duplicamos o ancho de banda de Internet para aportar máis conectividade á educación. Deste xeito chegaremos a 20 gigas e contaremos cunha liña de respaldo en cada colexio. No telefonía móvil, compramos tarifa plana para todas as liñas de móviles da comunidade autónoma, novas ferramentas nos móviles e tablets semellantes ás dos ordenadores persoais, incorporamos novas ferramentas de seguridade e obrigaremos ao adxudicatario a ofrecer unha tarifa especial de 15 euros por 500 gigas para atender os alumnos das familias vulnerables que non teñan wifi na casa. Normalmente, a xente que non ten diñeiro por un ordenador é evidente que non ten wifi na casa e, por tanto, necesitamos ordenadores con wifi incluída e, a tal efecto, vamos a dispoñer como mínimo de 2.000-2.500 ordenadores que licitamos, os que queran mellorar esta posibilidad. Por suposto, isto sale a licitación. Pode haber operadores que ofrezan máis ordenadores con wifi incorporada gratuitos para ter un repositorio na Xunta de Galicia e poder así, nos casos de confinamento de centros ou de aulas ou en confinamentos todavía maiores, ter capacidade para respostar ás familias máis vulnerables. E, por último, na telefonía fixa aforramos entre un 20 e un 30% respecto ao anterior contrato e nos comprometemos a renovar todas as centrais de telefonía fixa que conta a Xunta de Galicia. Bueno, en definitiva, este é un novo contrato para os próximos 3 anos que licitamos de forma inmediata para toda a telefonía móvil, a telefonía fixa e a rede de datos de toda a comunidade autónoma. Sin dúbida, é un dos grandes contratos de telecomunicacións que se van a celebrar en Galicia nos próximos meses. Seguimos a falar de investimentos, vamos a seguir patrocinando o turismo e Galicia é un lugar seguro e estamos convencidos que o Xacobeo 21 será e seguirá sendo un dos grandes acontecementos turísticos de Europa. E a tal efeito vamos a dedicar 7,9 millóns de euros para campañas de promoción a potenciar o Xacobeo 21 e a apoiar o sector turístico galego no seu conxunto. Vamos a buscar diferentes segmentos de población, atraer visitantes e insistir en que Galicia é un destino seguro para o turismo. O período de execución se prolonga durante 12 meses, ano 21-22, e tanto o acordo marco ten unha vixencia ampla. Prevemos seleccionar, en principio, a 3 empresas que teñen que executar 5 campañas de impacto autonómico e nacional. O turismo estaba en unha progresión ascendente na comunidade autónoma, sobrepasamos os 5,1 millóns de turistas no ano 19 e o récord histórico de peregrinos, 347.000. É evidente que, a pesar de ter unha ratio de gasto por turista de pernocta neste ano 20 superior, moi superior, 13 puntos superior á media de España, o certo é verdade é que este ano 20 se caeu o turismo de unha forma intensa. Temos que repoñer e poñernos en pé e a tal efecto intentamos
a través desta campaña, volver a chamar a atención sobre a Galicia segura, o turismo seguro e o turismo propio dos Camiños de Santiago e de Galicia. Levamos, como saben, 8 millóns de euros no programa Galicia Destino Seguro, que fixemos durante todos estes meses para que as empresas pudieran adaptarse ás novas circunstancias, incluindo formación e equipos. Temos 5 millóns de euros neste momento no bono turístico, dirixido a inxectar liquidez aos hoteles e hostales, e agora esta campaña de casi 8 millóns de euros para 2 anos, 21-22, porque entendemos, vamos a traballar para eso, que o Xacobeo debería de abranguer esas dúas campañas. Deixamos os asuntos da COVID e entramos noutros asuntos ordinarios do Consello. O Consello coñece a proposta de oferta pública de emprego correspondente a este ano 2020. 7.380 prazas de ofertas públicas de emprego, que será a maior oferta pública de emprego dos últimos 12 anos. Supón un 43% máis de prazas que no ano 2019 e esgotamos o máximo legal das prazas que podemos ofertar. Como saben, de momento, aínda non temos posibilidade de ofertar todas as vacantes, porque a Lei de Presupostos o impide e, por tanto, sacamos todas as vacantes que se producen por xubilación, que é o máximo que podemos optar de acordo coa legislación básica do Estado. Pois ben, estas 7.380 prazas quedarían distribuídas do seguinte xeito. A Administración Xeral, 2.741 prazas. 2.346 de acceso libre, 395 de promoción interna e por primeira vez se saca oferta pública de emprego no Consorcio de Servicios Sociais, 1.215 prazas do Consorcio de Servicios Sociais. Ademais, hai que ter en conta 3.263 plazas que sacamos a funcionarización en favor do personal laboral da Xunta de Galicia. O pasado ano sacamos 1.400 plazas, das 1.400, 1.000 plazas xa están resoltas, se presentou o 95% do personal funcionario do personal laboral que podía presentarse a estas plazas laborais que se funcionarizaban, e este ano vamos a sacar 3.263 para cumprir os nosos compromisos sindicais co personal laboral. No ámbito sanitario, sacamos todas as que a legalidade nos permite, que é todas as vacantes por xubilación que no ano 20 serán 985, das cuales 652 só para personal facultativo. Será a oferta pública de emprego máis grande para médicos en Galicia dende o ano 2001, prácticamente desde fai 20 anos. Por outra banda, ofertaremos 275 plazas para enfermería especializada, fisioterapia, terapia ocupacional e técnico de enfermería, que se agregarán ás prazas do ano 2019 e faremos en conxunto unha oferta pública de emprego do personal de enfermería de 466 plazas de enfermería e 275 plazas de enfermeras especialistas máis fisioterapeutas, terapia ocupacional e técnico de farmacia. 46 plazas para a categoría de xestión e servizos e 12 na escala de saúde pública e de administración sanitaria. Esta é, por tanto, a oferta pública de emprego do Servizo Galego de Saúde. Nesta oferta de emprego vamos a valorar dúas cousas. Primeiro, de unha forma clara, aquelas persoas que durante a pandemia foron chamadas nas listas e permaneceron durante a pandemia traballando nos hospitais e nos centros de saúde. Todo aquel personal sanitario que traballou durante a pandemia terá un plus de servicios prestados en relación con momentos non afectados pola pandemia, períodos temporais anteriores. E, por último, tamén poremos en valor con maior valoración de servicios prestados aqueles profesionais que traballan en hospitais comarcais ou en centros de saúde afastados das cidades galegas. Temos, insisto, que facer unha discriminación positiva hacia esos lugares que sempre temos dificultades para conquerir profesionales que queiran ir a hospitales comarcales ou a centros de saúde alonxados das cidades. En no ámbito do ensino, continuamos con a nosa oferta pública de emprego, que, como saben, estaba aprobada por 3.654 plazas, 2.036 de acceso libre e 1.600 de promoción interna.
Estamos buscando un momento axeitado. Recordarán que aprazamos esa oferta pública de emprego do ano 20, que a faremos no ano 21, pero computa, lóxicamente, como oferta pública de emprego do ano 20. En definitiva, esta é a capacidade máxima legal. Por darlles un dato, se tiveramos a posibilidad de sacar todas as plazas vacantes nos Sergas, se tiveramos autorización do Goberno Central, en vez de as 1.000 plazas que acabo de facer referencia, serían 3.500. Por tanto, espero que na tramitación dos presupostos do Estado se libere, polo menos, o servicio sanitario do límite da oferta pública de emprego e se deixe aberta a oferta pública de emprego a todas as plazas vacantes, polo menos as comunidades autónomas que cumprimos o déficit público. Porque senón, parece que aquí dá igual cumplir que non cumplir, e o trato discriminatorio se produce de forma continuada. Despois, sorprendentemente, hai críticas e comentarios de que non hai a estabilidade pretendida nos sistemas sanitarios. Evidentemente, e non hai porque se impide que haxa. Outro importante asunto, na nosa opinión, asunto estructural, a primeira revisión do Plan Forestal de Galicia. Vimos de avaliar no Consello a primeira revisión do Plan Forestal de Galicia que marcará as directrices da xestión dos bosques e montes galegos durante os próximos 20 anos. Como saben, o plan é o principal documento estratégico do bosque en Galicia, establece compromiso para as vindeiras xeracións e unha senda política, económica e social que afectará os distintos gobernos de Galicia nos próximos 20 anos. Esta senda tamén significa máis recursos. Vamos a investir 4.900 millóns de euros nos bosques galegos ata o ano 2040. Desos 4.900 millóns, 4.000 millóns son fondos públicos. A revisión terá forma de decreto. Vamos a someterla a información pública. Vamos a remitila ao Parlamento de Galicia, por suposto ao Consello Forestal, e será aprobado polo Consello da Xunta para entrar en vigor, espero, no primeiro semestre do próximo 2021. Hai unha serie de prioridades estratégicas que lles paso a comentar. Blindar a sustentabilidade do monte compatibilizando o plano ambiental e socioeconómico. Garantir a súa biodiversidade e aumentar a pegada das frondosas autóctonas. Estimular a multifuncionalidade, é dicir, terreos para pastoreo, para gandería en extensión. Incentivar unha xestión máis participativa. Procurar un marco normativo e financiero favorable, áxil, para que a xente poida investir. E reforzar as políticas antilumes. O consenso e a participación do sector da sociedade galega está no espírito desta revisión. E, de feito, todos estes elementos estratégicos que acabo de definir estaban consensuados no Consello Forestal, onde concretamos as directrices coas que tiñamos que facer a primeira revisión do Plan Forestal, que agora o Consello da Xunta aproba inicialmente. Algúns datos que poden ser do seu interese. Promovemos a rexeneración natural de frondosas caducifolias ata alcanzar as 425.000 hectáreas no ano 2040. Ademais, o programa de rexeneración dos bosques alcanzará a outras 20.000 hectáreas. Isto significa, como mínimo, 60.000 hectáreas máis das que temos agora no ámbito das frondosas e caducifolias. No caso do castiñeiro, vamos a intentar conservar soutos de castiñeiro de 8.000 hectáreas xa plantadas e que están funcionando, e a crear 16.000 hectáreas máis de castiñeiros, 8.000 abocados ou enfocados a madeira e 8.000 enfocados ao froito, é dicir, a castaña. No que se refire a outras especies, eucalipto, fixamos actuacións para frear a expansión da especie e freamos un 5% a porcentaxe de plantación de eucaliptos en Galicia. Se dará preferencia á produtividade das masas xa existentes, reforzaremos o control das novas plantacións e buscaremos a transformación de eucaliptais degradados. Unha das metas é converter 20.000 hectáreas de eucalipto en montes de outras especies. De aquí a disminución do 5% de hectáreas adicadas ao eucalipto en Galicia durante a vixencia do plan. Nas coníferas, sobre todo o piñeiro, vamos a plantar 20.000 hectáreas máis ata o ano 2040
E vamos a intentar controlar as especies invasoras, especialmente as acacias. O obxectivo é, como mínimo, eliminar 1000 hectáreas de acacias nos lugares con maior prevalencia das mesmas, un deles o Ribeiro e outros lugares do país. Queremos conseguir 3 millóns máis de metros cúbicos de corta de madeira ao ano, pasando de 9 millóns longos a 12 millóns de metros cúbicos de corta de madeira ao ano, converténdonos así nunha das potencias madeireiras da Unión Europea. Xa o somos, pero se somos capaces de reordenar o monte deste xeito, seremos aínda máis. Outras cuestións que poden ser de interese no que se refire a ordenación e aproveitamento. Se propón ordenar 850.000 hectáreas, das cuales 650.000 conteñan certificación forestal internacional. Esa é a clave. Se a madeira está certificada, a madeira ten un valor engadido. Se a madeira non está certificada, a madeira se pode destinar a leña, pero non, dende logo, a outros fines. Vamos a mobilizar terras infrautilizadas ou abandonadas. E en 20 anos o obxectivo é plantar 150.000 hectáreas con proxectos de movilización agroforestal. E no ámbito do sector industrial, incluiremos un programa de investigación e desenvolvemento e innovación forestal con 135 millóns de euros e un programa de divulgación da cultura forestal con 250 iniciativas de formación dos propietarios. E, por último, hai outras consideracións relativo ao cuidado dos montes. O plan creará a figura de montes protectores para inventariar e registrar aqueles que teñen unha especial singularidade e utilidade na regulación do ciclo hidrolóxico. Creemos que en 2040 haberá 90.000 hectáreas protegidas baixo esta figura. E tamén lanzaremos un programa de conservación dos recursos xenéticos, promoveremos unha rede de infraestructuras verdes, especialmente nos bosques, nas contornas urbanas e nas zonas de interese paisaxístico. Temos que rodear as cidades de bosques ben plantados, de bosques ben cuidados, donde abracemos a cidade desde o punto de vista de pulmón verde e donde tamén pode haber unha especial intensidade na protección da paisaxe. E, por último, vamos facer máis hincapé na loita contra as pragas. A praga da vespiña e o cancro no castiñeiro, a praga da procesionaria do piñeiro e a do gorgullo no eucalipto, que son as 3 pragas que están azotando a determinados lugares con determinadas hectáreas destas especies. E, por último, o plan ten un outro apartado final en relación coa loita contra os lumes forestais. Nos comprometemos a facer unha nova legislación de prevención e defensa contra os lumes, a reorganizar os distritos, a elaborar anualmente plan preventivo, a presentar un plan plurianual para definir os recursos técnicos, humanos e infraestructuras, e vamos a intentar incidir na colaboración local. Necesitamos que as deputacións que teñen a tutela dos concellos de menos de 20.000 habitantes e, por suposto, todos os concellos que son, en definitiva, os competentes para limpar as franxas perimetrais, e a Xunta de Galicia traballemos como unha única organización para intentar disminuir o disparate dos lumes forestais que, lamentablemente, ano tras ano, algúns con máis, outros con menos intensidade, asola moitísimas hectáreas do noso futuro. Isto é todo, 4.900 millóns de euros. Vamos a intentar que Galicia non solamente sexa o que é un pulmón dentro de España, senón que sexa un pulmón máis grande tanto no ámbito ambiental como na loita contra o cambio climático. Vamos un pouco máis rápido, se lles parece, en relación a outros asuntos. 2 temas importantes de emprego. 6.000 desempregados terán unha posibilidad de traballar en empresas galegas. 6.000 desempregados terán posibilidad de traballar en empresas galegas e formarse con un certificado de carácter nacional con 400 cursos ou 400 modalidades de formación en Galicia. Destinamos 10 millóns de euros para crear esos postos de traballo, primeiro para formar a 6.000 desempregados en 400 cursos a carta. É a convocatoria máis grande que fixemos nunca dende que estamos no goberno e dende que hai recordo en Galicia. Nesta ocasión hai 38 empresas que se implican na formación deste programa, que foi o primeiro en España en aportar un aprendizaxe enfocado ás necesidades reais da economía.
O programa, como vostedes saben, funciona do seguinte xeito. A Xunta financia o 100% das unidades formativas e as empresas se comprometen a contratar o 40% dos alumnos que forman na súa empresa e que a Xunta financia o 100% das súas retribucións. Por tanto, por 10 alumnos que a Xunta financia na empresa X, a empresa ten que contratar a 4. No caso de que contrate a máis de 4, pois automáticamente terán un plus adicional por esos contratos adicionais. Os contratos indefinidos apoiarán entre 7.000 e 16.000 euros, en función de parados de longa duración, mulleres, persoas con discapacidade, retornados ou maiores de 45 anos. E bonificaremos especialmente as contratacións que se produzan nas empresas do rural. Hai unha serie de empresas que xa comprometeron por sectores 4.000 prazas para o sector da automoción, 630 plazas para o sector alimentación e 400 plazas para os servicios socioculturais. As principales empresas, como se poden vostedes imaginar, é PSA, Peugeot, Citroën, Opel, Coren, Frigolouro, en definitiva, distintas empresas de automoción e alimentación. Incorporamos 16 contidos de formación para totalizar 60 certificados de formación de carácter nacional e, por tanto, esas 6.000 persoas que van a verse beneficiarias pois van a ter a posibilidade de ter un emprego e un título formativo que ten unha validez en todo o Estado. Todo isto de forma simultánea. A segunda parte que traemos hoxe, quero dicirlles que na convocatoria de 18 ou 20 levamos investidos 21 millóns de euros e atoparon traballo 5.000 persoas. Por tanto, estes cursos funcionan e son útiles. Outro dos asuntos en materia laboral importante son a resolución dos obradoiros duais e os programas integrados de emprego. Outros 29 millóns de euros para 4.628 desempregados. Hoxe, por tanto, a Xunta de Galicia aproba plans para máis de 10.600 desempregados que poñemos a disposición do mercado laboral. Concretamente, adxudicamos 62 obradoiros duais de emprego por 21 millóns de euros, un 11% máis, e 34 programas integrados dotados con 8 millóns de euros. Obradoiros duais son contratos de 9 meses que benefician directamente a 1.226 personas. Son programas mixtos de formación e de emprego e, no caso dos obradoiros de emprego, ademais, se deron en función de que se comprometeran a facer un contrato de 3 meses máis, por tanto, 9 meses financiados pola Xunta, máis 3 meses en empresas ou en entidades que teñan o compromiso por a adxudicación do obradoiro de emprego no seu ámbito municipal. Se adxudicaron 11 obradoiros no ámbito forestal, 8 no ámbito de conservación e reforma nas rutas do Camiño de Santiago e outros 3 en áreas declaradas reserva da biosfera. Eso en relación cos obradoiros de emprego. E en relación con programas integradas de emprego, garantizamos a formación de 3.400 personas desempregadas por un período de 12 meses. Hai 7 programas integrados que os van a facer os concellos e outros 27 corresponden a entidades sen ánimo de lucro. A cualificación dun mínimo de 300 horas está orientada á obtención de polo menos un certificado de profesionalidade. En definitiva, unha vez que conseguimos desbloquear parte das políticas activas de emprego, recordarán que o Goberno nos pechou 100 millóns de euros, agora intentamos e conseguimos desbloquear unha boa parte desos 100 millóns e automáticamente adxudicamos estos máis de 40 millóns de euros en relación con estos 3 proxectos, programas especiais, obradoiros e formación que o Consello da Xunta aproba no día de hoxe. Facemos convenios para seguir estudando a cultura e o idioma de Galicia, unha universidade en Irlanda, 2 universidades italianas, unha universidade brasileña, Sao Paulo, e a Universitat de Barcelona. Como saben, se trata da docencia, de investigación, da promoción da lingua, e contratamos, por tanto, a lectores para que podan poñer a disposición desos países e desos lugares o idioma vernáculo da comunidade autónoma.
Ampliamos o horario os puntos de encontro familiar para todos os días da semana. Antes solamente tiñamos horario de domingo a mércores ou de mércores a domingo, agora abrimos os 7 días. Os 7 días da semana en todas as cidades galegas. 700.000 euros é o que custa esta prestación e polo que se ve, pois parece ser que é necesaria. Son puntos de encontro para procesos de separación dos proxenitores para cumprir o réximen de visitas e tamén, no caso de menores que están baixo tutela da Garda da Xunta, para concretalos nun punto que podan ver a súa familia biolóxica. Hai máis interés en seguir abrindo puntos de atención á infancia e iremos abrindo en función da disponibilidade de locais e a disponibilidade económica. En todo caso, o que está aberto agora, a partir de xa, son 7 días a semana, é dicir, os 364 días ao ano. Aprobamos unha nova declaración de área de rehabilitación integral, concretamente o Bouriz e os Vilares no concello de Guitiriz. Nestes lugares hai 243 construcións, 93 son vivendas, 19 están abandonadas, 14 se ocupan temporalmente durante o ano e o resto, o 60%, están ocupadas de forma continuada. Declaramos área de rehabilitación integral porque son construcións de arquitectura tradicional de gran valor, porque manteñen o trazado tradicional dos seus rueiros e corredoiras e porque a paisaxe cultural está xerada polo sistema agrario tradicional con construcións e peches realizados coa técnica de pedra seca que, recordarán, foi declarada polo UNESCO Patrimonio Cultural Inmaterial da Humanidade. Hai elementos singulares nestes dous lugares, as escolas habaneras en Buriz e os Vilares, e tamén a Escola Rural de Drada, así como a casa natal do poeta Díaz Castro, os que lle dedicamos o Día das Letras no ano 14, casa situada en Vilariño dos Cregos. Pois ben, en este último núcleo articula todos os demais núcleos incluídos na ARI, reforzada polo desenvolvemento da ruta da pedra do noso insigne Díaz Castro. Isto posibilita unha nova área de rehabilitación integral de 65 kilómetros cuadrados e, como saben, pois hai dereito os propietarios das casas a pedir subvencións para mellorar a casa, para mellorar o sistema de calefaccións enerxéticos, a rehabilitación dos edificios, conservación, accesibilidade, e por cada casa que se rehabilita o Concello leva un plus para rehabilitar prazas e lugares de esparcemento público nos núcleos deste Concello de Guitiriz, os que me acabo de referir. Galicia é a primeira comunidade autónoma de España en áreas declaradas ARIs, áreas de rehabilitación integral. Temos 158 concellos, o 50% dos concellos de Galicia son áreas de rehabilitación integral. Ben, e concluímos co último acordo da Xunta. Hoxe o Consello da Xunta deu conta de que Lucas Martínón Torres deixa de ser o director xeral de comunicación da Xunta de Galicia. Tal e como xa me avanzara no tempo, incluso bastante antes das últimas eleccións, deixa pola súa propia vontade a comunicación no ámbito político para iniciar o seu propio proxecto personal na comunicación, pero, evidentemente, fora da política. Quedamos en que sería o inicio de novembro e estamos cumplindo ese compromiso e, por tanto, é a súa vontade e é o que o Consello toma nota e eu lles traslado. Lucas Martínón estivo traballando comigo durante 16 anos, dende o ano 5, nos últimos meses nos que fun vicepresidente con Fraga. Vivimos xuntos a sucesión do Partido Popular de Galicia, os 4 anos de oposición, moi interesantes. Xa na Xunta foi primeiro xefe de comunicación do presidente e, posteriormente, o director xeral de comunicación, cargo que ocupaba desde fai 3 legislaturas. No ámbito do partido, recordarán que dirixiu as 4 campañas electorales autonómicas, que, por certo, parece que con éxito. En fin, esta é a decisión deste periodista e experto en comunicación que o Consello da Xunta simplemente toma razón da súa decisión que, polo que se ve, é irrevocable. Moitísimas gracias. Ata sempre.
E gracias a vostedes por aguantar a rolda de prensa. E se hai algunha pregunta, a súa disposición. Sobre a operación da oferta pública de emprego, en que prazos nos movemos, presidente? Cando poden contar con examinarse os aspirantes? Nós temos un acordo na mesa xerais de negociación que temos que avisar cun mínimo de un mes de antelación. Vamos a depender da situación da COVID, evidentemente. Vamos a ver, evidente que todo parece indicar que neste ano 20, estamos en novembro, non vamos a poder celebrar. De feito, a oferta pública de emprego de educación do ano 20 tivemos que trasladalo ao ano 21. Por tanto, a oferta pública de sanidade do ano 20 a vamos a facer en algunhas categorías de forma conxunta ca oferta pública de emprego do ano 21, en outras categorías de acordo coa oferta pública de emprego do ano 19 no caso de que este todavía sin convocar o do ano 19. En fin, vamos a facer unha operación acordeón e facer varios anos xuntos e eu espero que durante o 21 podamos dar conta da oferta pública de emprego da educación, da oferta pública de emprego da sanidade e da oferta pública de emprego da Administración Xeral. Iremos avisando, en todo caso, coa antelación necesaria para que os opositores teñan unha periodificación e poder concretar o último repaso os seus temas e que teñan sorte no examen. Evidentemente, estamos nunha situación histórica. Nunca antes houbo tantas prazas en todos os sectores da Administración Pública Autonómica. No sector da docencia, no sector da Administración Xeral e no sector da sanidade. Para todos aqueles que teñan vocación de servicio público é unha oportunidade histórica. Sí, presidente, eu quería preguntarlle, tendo en conta a incidencia acumulada de casos de coronavirus en Galicia, comparando coa Comunidade de Madrid, si ten sopesado a posibilidade de adoptar medidas como se están adoptando na Comunidade de Madrid. Ali a hostelería permanece aberta, non se chegou a pechar, aquí sí está pechada. Non sei se ten pensado seguir o modelo que está en Madrid. E tamén quería preguntarlle como é posible que unha persoa que viva en Madrid pode viaxar ata Galicia e dentro de Galicia non podemos movernos por diferentes concellos. Por exemplo, de Santiago a Coruña, si cree que eso é factible e debe ser así. Ben, en relación coa primeira cuestión, estamos valorando a proposta que nos fixo o Comité Clínico e despois de valorar a proposta do Comité Clínico aceptamos esa proposta, legislámola e témola asumido. Pensamos, por criterios de prudencia, que para garantir o mes de Nadal con maior posibilidad era razonable facer un peche durante semanas da hostalería na comunidade autónoma. Evidentemente, hai distintas comunidades autónomas que non o fixeron cando fixemos nós, que o fixeron en semanas posteriores ou en días posteriores, e hai comunidade autónoma, como no caso de Madrid, onde isto non se fixo. Hai limitacións de aforos, pero non se fixo. Bueno, evidentemente, veremos a ver cal é o comportamento. Nos preocupa non solamente a porcentaxe de incidencia, senón a porcentaxe de cama UCI ocupada e de hospitalización ocupada. E para ser a segunda comunidade autónoma de España con menor ocupación de UCI e de hospitales, evidentemente temos que tomar decisións. Xunto con Valencia, somos a segunda comunidade autónoma con menor ocupación de cama UCI e hospitalización. E entendo que eso é a prioridade que temos que protexer. Nas próximas semanas veremos o que podemos facer, pero, insisto, isto é unha decisión que o Comité Clínico nos trasladou e que nos compartimos. En relación con a aparente contradición que se pode producir se unha persona pode ir ou non pode ir, unha persona que veña a Galicia automáticamente ten que cumprir a normativa que temos os galegos. Quere dicirse que se unha persona ven a Galicia a Vigo, non pode ir a Baiona. E, por tanto, é o mesmo requisito que para os que vivimos aquí. Entendemos que se unha persona ven aquí, pois o lóxico que se ten que apuntar, como se apuntou durante o verán, por certo, 800.000 persoas chegaron no verán, e nos parece que é innecesario recoller máis problemas dos que xa tiñamos durante o verán. Lamentablemente, veñen moi poucas persoas a Comunidade Autónoma de Galicia. A nosa situación epidemiolóxica nos permite ese ofrecemento, pero que quede claro, se unha persona ven a Santiago e chega ao aeroporto de Santiago, non pode sair da área perimetral de Santiago.
Sin embargo, se unha persona, en vez de vir a Santiago, pois vai a outro concello, si se pode mover no resto dos concellos galegos. Estamos, por lo tanto, co mesmo trato que ten un galego en relación á situación sanitaria de cada territorio. Buenos días. Sanidad ha informado de que llegarán 30 millones de dosis de la vacuna de Pfizer en los próximos meses a España. Sí, hay criterios de reparto ya estudiados en las diferentes comunidades autónomas. ¿Saben algo desde Galicia de eso? Creo que onte o Consello Interterritorial avaliou os distintos escenarios que manexa o Ministerio de Sanidade en relación coas vacinas, a súa distribución, a súa compra pola Unión Europea, compra centralizada. En fin, a mí me parece moi ben que avaliemos todo e que teñamos un protocolo con anterioridade feito e que teñamos e que saibamos no ámbito das vacinas o que temos que facer. Sería moi bo adiantarnos por primeira vez ou por veces escasas a evolución da pandemia. Vamos a ser, polo menos nós, vamos a seguir sendo prudentes, mandando e asento unha mensaxe que está clarísima, e é que vacina aínda non temos, vacinas hai varias, o porcentaxe de fabricación de vacinas se iniciou, pero non finalizaron os ensaios clínicos, non temos ningunha vacina autorizada pola Axencia Europea do Medicamento e, polo tanto, o único tratamento eficaz para chegar á posibilidade de ser vacinados é a hixiene continuada das mans, a máscara e o distanciamento social. Pero, por suposto, que a logística da vacina en función do laboratorio e dos requisitos técnicos desa logística, temos que tela preparada todos os servicios de saúde e a tal efecto, pois, a partir de onte se empezou a falar no Consello Interterritorial. Se a Galicia lle corresponden 500.000 de Pfizer ou lle corresponden 400.000 de Novavax ou lle corresponden 700.000 da vacina Oxford, o iremos vendo en función primeiro, da eficacia da vacina, segundo, da seguridade da vacina e terceiro, da disponibilidade real e efectiva de ser vacinados. Alégrome moitísimo de que das grandes multinacionais como Pfizer anunciara que ten unha vacina en estadio 3 e que pola información e os ensaios que está practicando, aínda non finalizados, parece que o grado de eficiencia é moi alto. Non podemos máis que celebralo. Hai outras vacinas europeas e americanas que están tamén nesa carreira e vamos a ser prudentes, por suposto, mantendo a esperanza, pero mantendo o realismo da situación na que vivimos agora e na que vamos a vivir como mínimo nos próximos meses. Presidente, yo quería preguntarle por la aplicación Radar COVID, si hay algún dato, tienen ustedes algún dato de las descargas que se han producido de esa aplicación aquí en Galicia. Y por otro lado, también quería preguntarle que valore el apoyo de Bildu a los presupuestos. Bien, en relación con Radar COVID o PasCovid, que es la que tenemos, las dos aplicaciones que tenemos en Galicia, la verdad es que no me atrevería yo a darles un dato porque el que tenía no está actualizado. Por tanto, si no le importa, al finalizar la rueda de prensa o si no, a lo largo de la tarde le podemos dar el número de descargas que se producen en la comunidad autónoma. En relación con el acuerdo entre el Gobierno del Partido Socialista y de Podemos con Bildu, pues es muy malo para la democracia, muy malo para la moral, para la ética y muy malo para España. Es muy malo porque no respeta nuestra historia y lamento que va a condicionar nuestro futuro. Y el daño que ha hecho la organización ahora llamada Bildu en la historia de España es conocido por más de 1000 familias cuyos miembros fueron asesinados. Y el daño que puede hacer para el futuro todavía es desconocido, pero no aventura nada bueno. Que el actual PSOE le haya lavado la cara a Bildu es algo inconcebible para cualquier socialista del Partido Socialista Obrero Español, como se concibía ese partido. Yo me imagino que ponerse en el pellejo de los socialistas auténticos no debe ser fácil. Muchos de ellos han hablado, muchos de ellos no se callan. Y yo les invito a todos aquellos que siguen teniendo la conciencia de un socialista que nos lo comenten
y que lo hagan público. Muchísimos socialistas no están de acuerdo con ello y yo creo que hay que distinguir entre este Partido Socialista del Partido Socialista que conocíamos. Mire, si los socialistas no se callaron cuando le apuntaban las pistolas, no deben de callarse ahora. Desde luego nosotros no nos vamos a callar y creo que es un hecho histórico lamentable que el presidente del Gobierno de España dependa para la aprobación de los presupuestos de Bildu. Es algo lamentable, que afea la historia de España y la historia del Partido Socialista Obrero Español. Sí, presidente, a espera da reunión que se poda producir mañá, non sei se cos datos que vostede ten sobre a mesa, nos pode avanzar se tomará algunha decisión a maiores das que hai agora mesmo encima da mesa, pensando sobre todo en concellos como, por exemplo, Carballo, unha zona da Costa da Morte que parece que hai unha maior incidencia. Se contempla neses casos o peche ou como ve a situación? Moitas gracias. A situación é comprometida tanto de Carballo na comarca de Bergantiños como en Chantada. O pasado martes o Comité Clínico evaluou a situación de incidencia a 7 a 14 días. En Carballo e en varios concellos da comarca de Bergantiños e en Chantada foron preavisados os alcaldes desta situación e mañá venres é probable que se adopte algunha decisión en Chantada e en Carballo, na zona de Bergantiños. Non lle podo confirmar ningunha de esas noticias porque o Comité Clínico non se reuniu e a avaliación non está actualizada, pero mañá Carballo, Bergantiños e Chantada serán avaliados dunha forma especial polo Comité Clínico e se pode dar a posibilidad de algún peche da hostelería nesos lugares. Sí, bons días. Queria preguntar, onde vostede daba unha cifra concreta, decía que había 700 rastradores. Pouco despois, pola tarde, o conselleiro evitaba dar cifras sobre rastradores nunha pregunta parlamentaria. Queria preguntar cal é a cifra, se a Xunta ten unha cifra de rastradores ou non a ten, porque vostede dice unha cousa e o conselleiro non evita confirmar esa cifra que deu vostede. E despois, queria preguntar en relación ás PCRs, porque o número de PCRs realizadas quería ver se se manteñen ou se hai un baixón, porque hubo un baixón de un 20,5% con respecto ao día 31, que foi cando se anunciou os sanitarios que non fixeran PCRs ás persoas próximas, e un descenso de un 21,5% con respecto ao día 5, foi cando vostede anunciou os confinamentos de actividades. Se hai algunha orde de non facer menos PCRs, porque se están facendo menos PCRs. E, bueno, tamén quero aproveitar para desexarlle boa sorte a Lucas, independentemente das diferentes que podamos ter en algún momento, que teña sorte na súa nova andaina. Moi ben. O último entendo que non é unha pregunta. En relación coas dúas anteriores, nos dixemos claramente nada hai que ocultar dende o principio. O que pasa é que parece ser que hai xente que, non sei, lle molesta algunhas consideracións. Todas as persoas de atención primaria, todas as persoas que aparece nunha consulta un sospeitoso ou unha persona que se confirma que ten o virus, automáticamente fan rastreo, evidentemente. Valencia, Andalucía, a maioría das comunidades autónomas computan como rastreo pois as persoas do ámbito da atención primaria que participan nas labores de rastrexo. Moito máis a partir de que se confirma que esa persona ten virus e automáticamente se convirte nun paciente con patoloxía COVID que é rastrexado de forma continuada e constante a través do personal de primaria. Aí hai unhas 5.000 e pico persoas. Mais, onte no Parlamento, volvemos a reiterar, hai 4 grupos de persoas que fan rastreo a tempo total ou prácticamente total, que son os equipos da central, os equipos militares que nos trasladou o Exército, máis as xefaturas territoriais máis os servizos de prevención. E iso totaliza aproximadamente 700 persoas. Por tanto, o número total de persoas que de forma directa, de forma completa, de forma casi completa ou de forma parcial se dedican ao rastrexo, en Galicia supera os 6.000. E o número de persoas que de forma prácticamente completa ou completa se dedican ao rastrexo supera os 700. Se vostede pregunta o número de persoas completas de forma completa ou
ou de forma parcial, pois eu lle contesto de todas as formas para que non haxa ningún problema. Mire, esta é a gráfica das PCRs que se fixeron en Galicia e que se están a facer en Galicia. Esta é a gráfica das PCRs. Por tanto, expliquei no Parlamento, o sábado e o domingo, o Goberno de España non dá ningunha información da COVID en estado de alarma. Ningunha. Hai un apagón informativo. Nós temos que mandar ao Goberno de España o número de PCRs que facemos, o número de pacientes hospitalizados, o número de pacientes en UCI, o número de éxitos, é dicir, de falecementos. Isto non se sube ás estatísticas oficiais. E, ademais, a nós non se nos computa as PCRs que facemos no pool de cribado en Vigo. É curioso, é un sistema moi sorprendente. Cando facemos PCRs en Vigo, a través do sistema pool, que é coller o cribado de centenares de personas, agrupalas en mostras de 20 e facer unha PCR por cada 20, eso non se computa a Galicia, simplemente porque outras comunidades autónomas non o fan. Aí hai máis de 60.000 PCR sin computar. Por tanto, comprenderá que Galicia é unha das comunidades autónomas que as PCRs computadas, as PCRs non computadas, o test de anticorpos completos, o test rápido e os antíxenos somos das comunidades autónomas que máis PCRs facemos. De feito, veo o ministro de Sanidade pois a valorar a ser testemunha de un sistema de pool que é o primeiro que se fixo en España e que en algunha outra comunidade autónoma tamén se fai. Por tanto, nos vamos a seguir facendo PCRs. É evidente que durante o fin de semana baixa o número de PCRs e isto ten concreción nas PCRs que damos a coñecer o luns, que despois se replantean e se reequilibran durante os distintos días da semana. Onte o número de PCRs feitas, comprendo que cando se fan moitas non é noticia, pero o número de PCRs feitas teño por aquí, o podo dar ao final da rolda de prensa, pero creo que superaban os 8.000 longos. Perdón? Xa o sabe vostede. Bueno, pois xa o sabe, é o que está ocurrindo. Por que nos dá 21 falecementos o luns? Non é que o luns faleceran 21 personas. É que os falecementos producidos o domingo pola tarde, máis os falecementos producidos durante o luns, son 21 personas. Pero non é que faleceran as 21 ao luns, senón que hai un arrastre da xornada do domingo e se ven producindo isto normalmente en todos os datos. Pero nós intentamos manter coa maior transparencia e coa maior honestidade todos os datos. O que é sorprendente é que en España, a pesar de estar en estado de alarma, non hai datos os fines de semana. O Ministerio, o fin de semana, non traballa. Polo menos non actualiza os datos. E as comunidades os temos que remitir. Pero lamento profundamente, dende logo non estamos de acordo, en que as PCRs, mediante o pool, o cribado pool que facemos en Vigo, non se computen. En ningún caso podemos estar de acordo. Dado que o ministro foi a velas, o lógico é que non la deixaran computar. Sí, presidente, temos unha pregunta dos xornalistas que nos siguen de forma virtual. Alberto, de Nos Diario. Boa tarde, presidente. Quería preguntar en relación á residencia de Salvaterra, tendo a constancia por parte de traballadores e de sindicatos que teñen comunicado a política social as deficiencias que había no trato a persoas maiores neste centro residencial, xa desde distintas notificacións que se fixeron desde 2017, como é que a Xunta, tendo esa información por política social, non tivese actuado nesta residencia das que agora saen públicamente a vir todas esas deficiencias que ten, non? E tamén en relación ao transporte, unha pregunta que era que criterio levou a Xunta a mudar, non, o anuncio que se fixo de que se ia reducir o aforo do transporte público. Este anuncio se fixo a semana pasada, a que desde este luns o transporte autobuses e outros medios, pois o aforo sexa do 100%. Ben, en relación coa primeira pregunta, nós vamos a seguir traballando no asunto de Salvaterra. Nos sorprendeu moito recibir un anónimo o pasado luns en relación con esta residencia, porque o que recibimos foi un anónimo.
E despois, automáticamente, noticias nos medios de comunicación. Recibir un anónimo, un escrito anónimo, denunciando, si realmente se está producindo algo alarmante, o lógico sería que tuviera nome e apelidos para poder activar con maior información. Pero, dado que temos un anónimo, pois nós actuamos. E hai 2 semanas a Xunta interviu a residencia e mandou a máis de 30 personas que están traballando ali. Eu creo que merecen un recoñecemento esas 30 personas. E poñer en solfo que fan as 30 personas do Servicio Galego de Saúde máis os traballadores da residencia, eu, dende logo, non o vou a facer. Vamos a seguir investigando o que hai. Onte volvemos a ir a esa residencia e constatamos que a atención á residencia está sendo axeitada. Andamos buscando esa lesión ou esa úlcera, andamos buscando en cada paciente, estamos revisando todos os pacientes a ver realmente quen a ten e en canto teñamos información a vamos a dar. Pero fíxese como estamos. Un anónimo, gran despliegue mediático, vamos á residencia, onte volvemos á residencia, estamos valorando todos os pacientes un a un. Hai sitios que dicen que donde se duchan os pacientes realmente non se duchan aí, senón que aí se lavan os trapos, se lavan determinados tejidos, non se duchan aí os pacientes, pero en todo caso eu sempre vou a agradecer calquer tipo de denuncia si é con datos certos, e todas as denuncias, sexan anónimas ou non, evidentemente as vamos a cotexar, pero o que lle podo dicir é que onte desplazamos a un dos directivos de enfermería da área sanitaria de Vigo e o que nos traslada é o que eu estou trasladando a vostede con absoluta honestidade. Pero, insisto, vamos a seguir traballando, por suposto, para ver exactamente que é o que hai detrás e se hai algunha cuestión, pois evidentemente actuaremos por parte da Inspección de Servizos Sociais, que ten toda a liberdade do mundo para levantar actas e propoñer no seu caso sancións. E o inspector que está facendo esa inspección está avalado polo Goberno para facer a investigación en profundidade que considere oportuna. Sería bo, en todo caso, ter as denuncias con nome e apelidos e non ter unha denuncia anónima e un despliegue mediático inmediatamente despois desa denuncia anónima e estar agora buscando as persoas que se refiren á denuncia que, de momento, aínda non fomos capaces de concretar exactamente algunhas das cuestións que aí se referían. En todo caso, hai algún timbre que non funciona, iso é certo, parece ser que comproba que non están notificadas, apuntadas o número de veces que se fai determinados controles, eso son cousas que, polo que sei, dado que me interesei por ese asunto, pois se me refire. E en relación co transporte, o que intentamos foi replantexar para buscar a trazabilidade das persoas usuarias nos modos de transporte por viaxeiros. O que facemos é deixar o 100% de asientos ocupados e unha parte das persoas que van de pé. Non todas as persoas capacidade de ir de pé no autobús poden ir. Por tanto, disminuímos os aforos, o 100% de asientos ocupados e a unha porcentaxe de persoas de pé, creo recordar que eran un sexto. Estou falando de memoria. O importante é que se cumpla ese aforo. E eu lle pediría aos concellos que teñen transporte urbano de determinadas liñas con moitos pasaxeiros que, por favor, fagan cumplir os concesionarios os aforos dictados pola Xunta de Galicia. A non nos corresponde cumplir e facer cumplir os aforos dos interurbanos e os concellos lles corresponde a inspección e o cumprimento dos aforos do transporte urbano aprobado pola Comunidade Autónoma que vostede refire na súa pregunta. Hai algunha cousa? Había máis? Listo, non hai máis preguntas, presidente. Non hai máis preguntas. Bueno, pois moitísimas gracias a todos e seguimos en contacto.